Miña filla. É que non lle avisín e levouse unha sorpresa. Xa. Moi bo día, miña querida xentiña de polo mundo adiante. Espera que me escapa o Loló. Ven pa aquí. Contarme A un ver, conto. que a mí gústame estar aí, a ver. Venme contar un conto. A ver, onde, Mil mentiras. onde nos sentamos? Vente pa aquí. Que tal, Loló? Cóntame, miña filla, a ver. Mirad, estamos hoxe a día... Que día é hoxe? Non sei, é o 20 e pico. Non, home, non. A que día estamos? Bueno, pois eso, hoxe está aquí un día tan bonito. Moi bonito. Tú ves frío, Loló? Non ó. Non ó. Non, aquí na horta pásase moi ben. Cóntalle aí que plantastes hoxe. Ai, sí, vouvos a contar. Vaivos a contar, eh? Primeiro, replantou fabóns porque debeu de pasar un rato por alí e debeu de comer as sementes cando estaban medias hinchadiñas. Xa, Debéronlle de saber á gloria. E quedamos sin os fabóns. Sí. Bueno, aínda quedan bastantes pa Sí, nós, home, quedan, pero bueno. Hai que encher o cacho que lle temos que dar aos amigos tamén. Sí. E depois plantastes? Ai, se me recordo, plantín patatas nos bancales, en dous bancales, eh? Patatas. Patatas. Nunca plantamos patacas nos bancales, Non. eh? Pero bueno, Pero dá tempo nos dá tempo de sobra de aquí a que chegue marzo ou así Bueno, pa plantar home, os tomates e os pimentos. 3 meses ou 2 meses e pico xa salen. E que máis plantastes? Non plantamos máis. Limpamos os bancales e traballamos o mundo. Bueno, traballamos o mundo. Pero vouvos a dicir unha cousa estaba eu así... Poñín tomatiños. Tomatiños tamén. Claro, deses dos mexicanos, eh? Mexicanos. Estaba así a limpar o bancal e non sei por que me acordou. E dixo, eu téñolle que dicir á xente cal é a diferencia entre unha rastreba e un retoño, porque ambas son frutas pequenas fora de tempo, pero hai diferencias. Que é unha rastreba, Lolo? Cóntalle aí. Unha rastreba é un fruto que nace despois de que acabara a temporada, que aínda a planta frutifica un pouquiño máis, e nacen as rastrebas, que son como frutos máis pequenos, máis pequeniños, máis cativos, sí, fora de tempo, e que a planta dou pois porque lle quentou o sol ou o que fora. Por ter bo tempo, claro. É por ter bo tempo. Espera, que non che vemos. Eu quero che o clima. Pasa que lle dá o sol nos ollos. Así. Ah, si non me dá, vistes, que ben estou. Sí. E os retoños, Non bueno, sei explicar. retoños tamén se lle di aos meniños. Vai ter un retoño. Un retoñiño, sí. Ou anda co seu retoñiño ou así. Sí. Retoño é un bebé recién nacido. Pero os retoños tamén se lle di cando, por exemplo, As un árbol, frutas, home, sí. unha masanseira, bota flores despois de tempo e no otoño, retoña no otoño empeza a ter unhas masansiñas, pero son pequeniñas e cativas. Eses son os retoños, os que retoñan fora de tempo, pero os que son rastrebos son como frutos na mesma planta tarde, tarde, que se sí. chegan tarde. No último, sí. E que lle facías ás rastrebas do millo? Ai, botábamolos nunha pedra que tiña un furado grande nun pisón, e alí esmagábamolle todo Pas galiñas. Pas galiñas e máis pos animales. Con carozo e todo, porque... Sí. Pero as rastrebas do millo plantábanlo. Plantábamos o millo, a últimos do mes e ou do ano, pois plantaba o millo, e salíanche caroliños, pero era bos pa picar. Nunha zoira pegáballe pos animales Fora, máis ben que fo, o sea, cando xa se recollía o millo, non había nada máis que botar na leira, aínda se podía botar outra vez un pouco millo e iba a dar carociños, carozos con grans con de millo. Grans, pero recollíase antes de que estuveran os carozos duros. Entonces machucábase todo. Miolos, eran miolos. Chamábanse miolos, chámanse miolos, é verdad? Porque se esmajaba todo. Sí. Os animales, comían os animales e comían, bueno, home, todo. Esmajáballo a miña abuela, súa nai, a nai de miña nai, esmajábaos en unha pedra. Era unha pedra grande que había un furado pa baixo, entón botábale alí os miolos e con pisón que era do anchor do furado da pedra. Claro, cun mazo. Entón, taca, taca, cun mazo. Cun mazo. E pisabas, e quería aquelo con leite, bueno, daba Facía como o leitiño, porque como o Sí. carozo non estaba duro, e se Home, collía, estaba xa. e os poucos gransiños que botaban os miolos, o sea, as espigas tardías, botaba como ese leitiño que se collían tan tiernas, esmajábase todo e facíase como unha especie de masajota. Sí. E iso botábase aos animales. Os animales comían que dá gusto. Esas eran as rastrebas de millo. Sí, pero ti non viches traballar con ele, pero eu sí. Sí. Home, sí. E acórdache ben? Acordou. Sí. Sí, home. A ver a túa nai a bater. Miña abuela máis ou miña nai máis algún home que iso ás veces cando era moito cansábaste. Sí, non? Cansaban os brazos, non ó. E había moito que moer, claro. Picar, chaca, chaca, picar eso. Tiñamos un muiño. Recórdome del, que cando podábamos a viña, pois as bridas moíamos así tiernas, moíanselle pos animales. Tamén? Con espigas ou con carozos. As bridas? Con espigas. As bridas Ah. Ah. Pois botabas aquelas bridas que desfacíanse moi ben, ao cortarse moías no muiño. Triturábase, aínda lle botaban algunha espiga tamén. Ah. E triturábanse todo e comían as vacas, bueno, daban máis Ah, pero leite. ti estásme falando xa cando xa era así moza. Bueno, xa estaba aí, home. Xa tiñas Xa estaba 20 e tantos anos. Home, sí. Claro, pero dixo xa. cando eras pequeniña te acordas ta abuela Cando, sí. a masar. Masaba, pero ela amasaba, claro, pos animales, sí. Claro. Estaba as galiñas, Claro. e máis a un porco que tiñan e tal. Tiña un porco, un sí. conexiño, ao mellor. Conexos tiña tamén, sí. E cando iban a matar conexos, non se lle podía dar loureiro, porque lle dabades Ai, loureiro. non. Por que non se lle podía dar loureiro? Ai, porque eu comí moitos conexos cando estuve enferma. Sí. E a carne sabía ao loureiro, non era carne, era o loureiro. Sabía a carne do Pois, conexo, sabía a loureiro. Todo ao loureiro, non me quero acordar. Bah. Pero por que lle dabades loureiro? Non había verdura pa todos, ao mellor. Verdura había, pero como había tanto loureiro, pois botáballe aos conexos, encantáballe, entendes? Sí, comían a gusto. mi madre querida. Claro. As follas gordiñas e tal, e hinchaban, claro. Tomás dábanllo. E sabía a carne sí. do conexo, sabía a loureiro. Pero tamén me acordei unha vez que, bueno, que gracia aquelas galiñas que unha vez déramoslle cascas de marisco a mi má comer unha casca de marisco moito lle gustaba, non sei se fora por Navidad ou así, non sei, eu era Sería pequena. por Navidade, sí. Pero a que sabían Que lle aqueles ovos? Ao marisco. A Ai, rayos. que asco, Dios mío. Que andel comían tantos os cans porque había cestos de ovos. Tiñamos cestos de ovos, e xuro que tiñamos cestos, pero non Sí. cestos, non cestos pequenos de ir a recoller os ovos, eh. Sí. Os cestos grandes de ir a apañar erva, eses eran os cestos Sí. que tiñamos nós de ovos. Porque había moitas galiñas, e había patos e todo, e todo. Tiñamos Pero galiñas, sabía, non patos, había que nos pavos. comera. Comían os cans máis pan e máis tortillas de ovos, tamén estaban Tamén estaban brillantes e lustrosos, eh? bonitos, sí. Pero eu acórdome de ter tantos e tantos que algunha vez dicíanos ala, escachad aí os ovos, porque non había que facer con eles. <laughs> Escachad aí os ovos. E xogábamos a tirarnos ovos. Ai, sí, ás paredes. Non me quero E a tirar ás paredes a ver quen os escachaba Bueno, mellor e así, cala a porque eran cestos de ovos. eran Ai, sabes que me acabo de acordar tamén aquela vez que unha vez fixérase caña de bruñas. Ai, sí. Como moi un licor de bruñas. E Que claro, bo estaba, Dios mío. Cando colou a caña. Ai. Ai. Non me quero acordar. Claro, as abruñas, sí, ou as uvas, que tamén a facía de uvas, de pois, uva tinta, viño escollaba catalán negro. E botáballe ás galiñas. As galiñas empezaban a Comían. bailar e mortas, e mortas. E bailar e pobres das morridas. Non me Mira, quero acordar. abrían as alas e perdían o equilibrio, tocaban co peteiro, queríanse levantar, caían pa atrás. Emborrachábanse. Collían unha talanquera. Non me quero acordar, Dios mío, que si cando chegou miña madriña así, eu os vi. É que lle pasa ás É que lle galiñas? pasa? Va, botille. É que lle botín as abruñas. Colín a caña, botín as uvas E despois da caña. quedou tranquila porque claro, eran borrachas as galiñas. E pois sí, hasta polos borrachos, polos graves. Todos emborrachados. Algo me dixo, pero eu botinlle ás galiñas. Pero morrer non morreran, eh? Non, resucitaron máis ben que de rabia. Quedaran alí. Gustoulle. Dormiron ben esa noite. Home. Ai, temos Esa feito noite cada unha. dormiron ben. Bueno, lo. Sí. É como as comían, pois sí, eh. Home. Botabas e elas comían bueno. E a galiña come de todo. E a galiña come de, é o que pasa, penso que non son golosas. Mira pa este como ven ao soliño mes. Bueno. Meu meniño. Mira o meu meniño. Ai, madre, dalle chichiña que igual che collía. O meu retoño. Home, por É o meu Dios, eh. retoñiño, mira Xa ahora como pesa tanto como a ti. Ai, pesa que está No, cala a boca, home. Está ben mantido. Pero tamén Ah. vos vou dicir unha cousa. A abuelita cando ven, traelle salchichas. Home, sí. Así como aos netos se lle levan caramelos, aos gatos. Sí. Hoi xa esperan por mí. Cando me ven, veñen hasta a cruce da parede, eh. Miau, miau. Pero estes son de ser miau, ven mirando pa min, porque eu xa quero. Pero cando lle dou, bueno, sí. Ah, me dalle salchichilla. Moito, sí. E di, chegouse a abuela, ven a abuela, Sí. que ven, vamos aos caramelos. Ai, pásano ben, porque son dúas salchichas e media cada un. Caraja. Carallo, dúas salchichas e media cada un lle dan. E os gans igual. Ai, que vergonha que lle diga. Bueno, pero sí. E iremos comer lá. Ti que dis? Eu fame non teño. Pero dis que comer e arrañar todo mal é non empezar, eh? Iso é o que di sempre miña nai, comer e arrañar todo mal é non empezar. Claro, ademais eu non teño tanta, estás tan ben aquí. Bueno, estou unha Estás, gozada. a verdade é que sí, a mi má deixounos facer, En deixounos Sevilla traballar. dis que vai tanto dis que frío. fai frío. É, aquí que gozamos, que ben se está, Dios mío. Aquí estáse ben. Pois está. Tira co gato, home. Ah, que tal todo mimoso. Ai, mima. Bueno, pois xala. Pois, Dalle espera. un ovo deses. Ai, espera, sí, podíamos coller onde estaba o maduro que dixestes ti. Ali. Mirade pa aquí. Que bonitos son, Dios. Que pedazo de bicho. Sí, oh. Vou coller un cuchillo, comémolo. Vou lavar as mans tamén. Muller lavarás? Pero telos máis maduros alí, Nuska? Teño aquí un. Ah. Bueno, meu fillo. No verán non deron tanto como tiñan que dar. E agora teño as plantas Están a tope. A tope cargadas. Que pasa? Que aguanta aí, é unha fruta que faille falta sol pa madurar, pa que estean ricas, pa que teñan un Mimado sabor como pesas. sabroso. Estes non se poden comprar, eh? Por qué? Porque van ao kilo xa pesa medio kilo cada un. Estes non se poden comprar, Ana. Bueno, home, pero xa non os hai a vender, aquí non os hai a vender. Non creo. Mima. E mira, telos que coller, mira pa aquí como empezan a... Claro, Sí. tocan na parede. Te empeza... Telos que calar pa arriba, eh. Non. Sí, pero levantalos todos tamén é un chollazo, eh. Toma, ves, quítaslle así a pieliña. Está dura. E se me sacaras ti? Ti mandásteme, aguanta aí, eh. Eu aguanto, eu con manzana. E con a manzana non se come. Cara, Ten pa cá, que coño, ten pa cá. Ah, Tes razón, eh. Isto non cho eu tamén, se queres, eh. Muller será mellor. A ver, tómala. Home, sí. Eu traballo cavado e mondado. Home, claro, a ver. Arre, coño, pa ela. Ao mellor non che está moi dulce, pero Non bueno. están moi dulces, pero están sabrosos, eh, toda agua. Si foran de verán, terían moito máis azúcar. Bueno, este non está moi maduro, eh, xa che dixen que este parecíame que Xa. non. Pero cómese ben, eh. Pero está bo. Este está cargadiño, cargadiño de agua. É unha fruta super aguenta. Ah, outro cachiño. Bueno, mija, é filla de crajo. Díselle así, eres filla de crajo cando das un cacho moi pequeno. Claro, mira pa aquí, que mija. Ela quería un cacho máis grande. Mirade canta agua ten este cachiño pequeniño, mirade pa aquí, eh, vouno exprimir. Nada. Ten un montón de agua. Bueno, pois nada, mándalle un saludiño así á xente. Acaba aí de comer, coño. Como me destes tanta cousa. Quería, Bueno, pero pero douche máis, muller. Non me cales máis. Isto parece, pesa medio kilo cheo, eh? Sí, pero mira, teño que comer, porque ves, Porque tocaba tocan na parede. Porque tocan na parede, un nada que tocan, Iso hai son que así delicadiños, Que é claro, de piel. porque mi mar, querida, enséñale unha foto como están, sácales dali que Se lles vou enseñar, porque ten a planta está a full. Mira. Top. Mi madre querida, mira. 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 Bonitísimos. E aquí máis, mira, mira por aquí, mira, mira. A ver, enséñalle lá aqueles de alí. A ver, rapaz. É que hora é? Bueno, é igual. Carallo. Eh, carallo. Aquí non se ven. Ai, sí, ó. Ai, se levanta la planta. Ai, mi madre, mira pa aquí. Mira. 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 Xa. Ai, era os que miraba eu, eh. Xa. Mira, estes telos que sacar, mira, niña, estes están abertos, eh. Sí. Xa hai mosquitos con eles. Mira, miña filla, isto é unha... Mi madre. Isto é unha gozada. Me cago na leche, mira. Ai, Ese é grande, eh. Non pode, Grande sí. máis maduriño, velo. Sí, ademais Este está só podes coller, eh? sí. Que xa está maduro. Colle. Colle. Que lo dijo basta. Ah. Vouche ter que dar unha tixeiriña. Non que sale o sol. Que es unha do aire ou do chan? Do aire, si hai no aire. No aire sí, pero son pequenas, mira. Sí, están nascendo outra Mira, vez. aquí están tres, mira. Madre, é que están. Mira. Dille á xente como se come, que a xente non sabe como se come esa. Ai, cómese moi ben de Dios. A eu fritina. Tiña unha ariña de sal picadiños pa fritir. Logo despois fundaron clarío cando cheguín. Ai, que maná. Ai, que maná, que maná. Postas moitas tamén no chan, mira. E agora vamos enseñar cales son as rastrebas dos pimentos. Ai, sí. Vamos alá logo co rabo da pá. Vamos alá co rabo da pá. Mira, claro, as rastrebas son estes pequeniños. Pero aínda dá pimentos, eh. Mira pa aquí, mira que tantos tempos alí, mira. Mira, mira. Mira, ves? E logo, estas son as restrebas, eh. Non son tan carnosos, non No. son tan sabrosos, Claro, pero mira. pero valen igualmente Pero pa valen. comer. Mirade. Se non é pa comer, pa facer. Sigue tendo E cheos de flores. Sigue tendo floriñas. Sí. Co cal aínda Mais, mira aquí esta, mira aquí o que aquí aínda tes. teremos colleita de pimentiños. Sí, aínda se quixeras collelo, eh. Sí, ó. Fíjate. Ves? É pa que me das a min este pimento? Eu que sei. O que pasa que ahora son máis pepitas do que son pimentos. Pero que aínda se comen hasta pa comida. E ves, aquí plantou mamá as pataquiñas aí. Aquí é máis aquí. Mira, alí tes outro maduro no medio. Ah, non tes tempo a sacalo. Sí. Lolo está no medio. Mira que aquí hai, mirade canto material hai aquí. Ai, mi Aquí madre. hai dous bonitísimos, aquí hai outros, por aquí hai máis. Buah, non hai horta que teña tanta comida pa comer como esta. Non hai, porque aquí ves hasta te fartas de comer. Ves, estes tamén son restrebiñas Tamén, de pimentos morróns, tamén. que xa a planta non Mira, pode aí tes máis. Outra vela, xa non poden verse, aí tes outra, collellese tamén. Ves, pequenos, feos, retorcidos, Bueno, pero bueno, son os pero meus. Enseñei as cenorias aí. Ai, sí. Son noviñas, pero me cago na rabia. É unha maravilla, mira. Ña, que bonitas están. Están moi bonitas, moi Están bonitas. moi bonitas. Moi bonitas. Ves, e onte dicíame un chaval, bueno, un home, non sei, que os puerros xa os enterrábamos pa que furan blancos. Bueno, amigo. Ai, seguro. Era a cuanto asusta. Enséñalle aqueles puerros logo, non fai falta enterralos, eh. Hai moita xente que pensa que o blanco do puerro é blanco porque está na parte de abaixo da terra que está enterrado ou que ten que está tapado ou que non sei que. Os puerros son blancos, todo ese Ai. cacho, porque teñen que ser caeuche un chisme. Caeu, pero non pises, eh. Porque en vez de traer un caldeiro, mamá leva todo na man. E o caldeiro só estás cheos, que dous, hai que traer máis caldeiros. Os puerros, ese cacho, tócalle ser blanco, e vai ser blanco, aínda que lle dé o sol. Vouvos a enseñar. Aquí teño un talliño de puerros que están, bueno, como recién plantados, sabedes que son moi pequeniños. Pero bueno, poucos, unha duxia e pico, dúas duxias, e non planto máis. Sabedes, o puerro hai no que plantar hasta o primeiro cruce das follas. Pero depois nace pa arriba. Por aquí temos outro talliño de puerros, verdad, Loló? Mira, aínda hoxe sacastes este. Hai que lavar. O boniato. O boniato, sí. Cando van crecendo, que aquí teño outro talliño que non é moi grande, que tamén debe de ser unha duxia ou así, se les van salindo pa arriba. Empezan a salir para arriba e van medrando desa maneira. E depois, cando son mirad que bonita está esta, creo que é un romanesco. Sí. E despois, cando xa son grandes, que estes son os que teño pa coller, que foron plantados antes do verán, en maio, creo, en junio, isto xa sale todo pa arriba, o sea, isto está de fora porque xa é así. É, o sea, o puerro é así. É, nace así desta maneira. Tamén me preguntaron a min. De feito, o chaval este que me preguntou díxome, ti enterras os puerros deitados? Hai moita xente que os pon deitados e cúbrenos hasta os pelos. É cubrilo. Eu non o entendo, eh? Non, non O sea, ben, os puerros son así. Nacen así por naturaleza. Eu non digo que si os cubres totalmente de terra, pero bueno, faiche falta máis de medio metro de terra, porque estes puerros son enormes, eh? Se os cubres ao mellor, pois serán máis blanco, en vez de verde clariño. Home, pode ser, pero Pero nós temos non creo esa que afecten costumbre, é unha nada. tontería. Este que está aquí, pois igual. Mira. A raíz. Si o que está enterrado, o que está enterrado é un pouco máis blanco, pero isto de aquí, todo isto do Todo é puerro, blanco. É blanco. O sea, canto máis pa dentro, máis blanquiño é. Se lle vas quitando así follas, Vai sendo máis clariño, pero É moi bonito, home. Enterralo, é moi bonito. Mira, está fermosísimo. Está moi bonito. Cómense as follas que dá al cielo. Cómese todo, desde aquí, desde a raíz, hasta la punta de arriba. Bueno, se. Toma pa ti. Outro. <laughs> Mira, temos aquí este un grande, aquí no medio do tallo. Ven pa aquí. Ves? Eu non quería xente no que se No. enterrase. Vos credes que é normal que haba que enterrar isto pa que sea máis grande? Mira que son tan grandes como los roen. Bueno, muller, pero eu vin a talla, eh? Pero eu vin a talla, eh? Hai poucos que había. Ai, que me pinchaste. Fostes ti. Trae, tes todo, estás moi atareada. Xa. Bueno. Ala, sigo enterro. Que solaste. Pero despídete da xente que está aí a esperar a que te despidas, senón non marchan. Ai. Ala, hasta logiño. Ala. Hasta outro día pasade o guai. <laughs> Vos pasade o guai, Sí. portádevos ben e sede moi felices. E sede moi felices, sí, Bico. Sí, sí. E ridevos un pouquiño con nós, eh? <laughs> É que nós tamén nos rimos, hinchámonos de risa.